Sin a urxencia da noite electoral e pasado xa un día, hoxe comparezo para valorar os resultados do Bloque Nacionalista Galego o 20 de novembro. En primeiro lugar, reiterarei as grazas aos galegos e galegas que nos deron o seu apoio, 183.000 para o Congreso, 212.000 para o Senado. Volverei a agradecer o traballo intenso, importantísimo, de moitos afiliados e afiliadas, tamén de amigos e amigas do Bloque Nacionalista Galego, sin os que sería imposible ter este resultado, e os candidatos e candidatas, por suposto. A valoración o día de hoxe é a seguinte: o resultado do 20N para o Bloque Nacionalista Galego é un bo resultado. O BNG contará con dous deputados, un deputado e unha deputada, no Congreso. Teráos para defender Galiza, para defender a maioría social e, dende logo, para enfrentar a política da dereita, a política do Partido Popular, que se instala xa no goberno. Se manter a representación no Congreso era bo resultado á luz de todos os análisis antes do día 20 de novembro, bo resultado é despois dese día. Dende as galegas do ano 2009 é o primeiro proceso electoral no que o Bloque Nacionalista Galego non retrocede en porcentaxe de voto. Dende as galegas do 2009. Polo tanto, eu reafirmo que isto ten como significado que paramos por primeira vez en moito tempo a caída e, polo tanto, estamos no primeiro paso para volver a medrar. As lecturas pódense facer como se queira. Eu, naturalmente, vou nas admitir, pero en calquer caso, eu, de logo, vou a dar a miña. Efectivamente, hai unha perda numérica desde o punto de vista do número de votos que recibe o Bloque Nacionalista Galego, o 20N, pero eso non significa unha perda de porcentaxe. O Bloque Nacionalista Galego ten unha porcentaxe semellante a do ano 2008 e, dende logo, hai unha perda no número no numérico derivado tamén de unha menor participación. Naturalmente, dentro desa porcentaxe, tivemos unha certa melloría na provincia de Pontevedra, unha certa estabilidade na provincia da Coruña e un descenso algo máis acusado nas provincias de Lugo e Ourense. E a partir desde aí, como sempre, aparece o vaso medio cheo ou o vaso medio baleiro. Eu vou reafirmarme en cuestións que a mí me parece que son elementais para facer valoracións ponderadas do que sucede. O Bloque Nacionalista Galego ten o 11,25% dos votos no proceso electoral do 20 de novembro. E hai, desde logo, unha idea, non a miña, pero unha idea extendida, que non fará máis que medrar seguro nos próximos días, de que iso é un desastre electoral. Sin embargo, hai unha valoración sobre presuntas outras forzas emerxentes con éxitos absolutos, non? Ben, Esquerra Republicana de Cataluña, que tanto escoito citar, acada o 7,06% dos votos en Cataluña. 7,06. Izquierda Unida, o 6,92% dos votos onde se presenta. E UPyD, tamén fenómeno emerxente, o 4,69%. E eu tamén, para situar as cousas no seu xusto termo, Unión Progreso e Democracia, co 10,29% en Madrid, obtén 4 escanos. Izquierda Unida en Madrid, co 8,04, ten 3 escanos. E Esquerra Republicana de Cataluña, co 6,48 dos votos en Barcelona, pois ten 2 escanos. Polo tanto, todos podemos ver o vaso medio baleiro, medio cheo, como se queira. Pero o Bloque Nacionalista Galego sigue tendo moitísimo maior porcentaxe de votos que outros, e eu digo sin máis para
que outros que efectivamente aparecen como, en fin, un auténtico éxito, mentras ao parecer, bueno, nos temos un auténtico fracaso. Ben, dito eso, eu como responsable político non teño ninguna autocomplacencia, pero tampouco vou a contribuir a minusvalorar un resultado ben digno para o Bloque Nacionalista Galego, bo para Galiza. Creo naturalmente no que digo, pero tampouco contribuirei, dende logo, a demoler na conciencia da xente ese resultado, porque non hai ningún responsable político de ningunha forza política que o faga. Polo tanto, nin a demoler o BNG contribuirei, nin a desalentar a persoas que nos acaban de dar o seu apoio e que, dende logo, moitas delas, e eu, de logo, teño ocasión de comprobarlo, celebran que teñamos representación en Madrid. Non o farei, dende logo, porque xa moitos, dende fora, se encargan de facelo. Polo tanto, eu afirmo que, grazas a moitos galegos e galegas, salvamos unha proba de lume para o BNG moi importante. Tamén que o Bloque Nacionalista Galego, reitero, non fallará a confianza dada. E, por suposto, que o Bloque Nacionalista Galego está en condicións e o fará de liderar en Galiza a alternativa á dereita, o Partido Popular, a política de dereita e antigalega. E, dito eso, eu, como portavoz nacional, asumo toda a responsabilidade, absolutamente toda. Dende logo, dende a miña elección na Asamblea Nacional do 2009, tratei de exercer a miña función con honestidade, con dignidade, con coherencia. Eu, dende logo, estou orgulloso do meu traballo persoal. Dende logo, traballei duramente polo proxecto do BNG e por este país. Eu quero agradecer o alento que me deron moitas persoas, tamén é certo que tamén lamento ter decepcionado a outras. Agora, o Bloque Nacionalista Galego inicia un proceso asamblear, un marco absolutamente adecuado para que todos e cada un dos afiliados e afiliadas do Bloque Nacionalista Galego participen con liberdade, dende logo defendan as propostas, as alternativas que consideren oportunas para mellorar o traballo do Bloque Nacionalista Galego, para facelo máis útil á sociedade, porque eso ten que ser o fin que debemos perseguir, e para elixir, por suposto, unha nova dirección que leve adiante esa línea que se acorde. E eu, hoxe, polo tanto, digo que anunciarei no vindeiro sábado, no Consello Nacional do Sábado, que poño o meu cargo como portavoz nacional a disposición, naturalmente, do Bloque Nacionalista Galego. Eu, desde logo, tentarei favorecer e, desde logo, non ser un obstáculo para que a decisión que queira tomar libremente o conxunto do Bloque Nacionalista Galego o faga. Ben, isto que vos teño que comentar, e se tedes algunha pregunta, pois... Pois significa... Perdón? Non. Significa exactamente o que acabo de decir. Eu poño a disposición o meu cargo e tratarei con eso, como acabo de decir, de nin ser obstáculo, nin, naturalmente, coartar ninguna decisión que se poida tomar. É a miña convicción persoal, pero eso non significa máis que eso. Eu, de momento, seguirei exercendo, naturalmente, como portavoz. Eu non abandono os barcos, ¿no?, naturalmente, e a decisión que tome no futuro esa tomareina, ¿no? Pero hoxe significa exactamente eso. Eu acabo de decir que a decisión que teña que tomar tomareina no futuro, e eso, en este momento, pues non é o momento de dicirlo, tomareina, ¿eh? Hombre, pues naturalmente, pues centenares de miles de apoyos de galegos y galegas, ¿no? Hombre, naturalmente, ¿no? Es decir, que casi unha obviedad, decilo, ¿no? Todos
os que estamos nun grupo político, pois aspiramos a que canta máis xente apoie as ideas, máis que o grupo, as ideas e as propostas que defendes, mellor, non? Naturalmente, polo tanto, eu creo que, hombre, naturalmente eu aspiraría e aspiro, eu estou dicindo a que aspiro, non? É dicir, bueno, a aumentar a confianza na nosa forza política. Eu tampouco vou a descoñecer, e non o descoñezo, que, bueno, cando a veces se perde confianza nunha forza política, se tardase, o sea, pérdese máis fácil que se recupera, non? Quero decir que, e eu volvo a afirmar, polo tanto, que por primeira vez, desde o ano 2009, nos últimos procesos, é a primeira vez que o Bloque si detén a súa caída, non? E que, polo tanto, é un paso, a mí parece que é moi importante. Si detemos esa caída, é porque, dende logo, moitos miles e miles de galegos e galegas, bueno, pois volven a ter como referente o Bloque Nacionalista Galego. Eu insisto, non o decía eu, todas as análisis que se fixeron antes do 20N, todas pasaban basicamente por decir que, bueno, o ser ou non ser do Bloque Nacionalista Galego sería manter a representación. Moitas delas, como sabe, non daban un peso polo Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, é evidente que o proceso de recuperación de confianza sempre máis lento, tampouco vou a descoñecer, e non o digo como queixa, non o digo como queixa, os que me coñecedes xa sabedes que non o digo como queixa. Non vou a descoñecer que dentro, efectivamente, do marco que nos toca xogar a todos, o Bloque Nacionalista Galego, desde logo, xoga en un marco, bueno, con reglas non iguais, non? Evidente que ti, cando queres enviar as propostas ou enviar propostas a unha parte importante da cidadanía, home, pois, cando un está excluído, non, dos debates de ámbito estatal, por poñer un exemplo, nos medios públicos, por decir algo, ou cando tamén acaba sendo excluído nos de ámbito galego, porque efectivamente tamén se proíbe, é verdad que xogamos con distintas, verdad, con distintas oportunidades. Non o digo como queixa, digo como constatación. Bueno, aínda así, nesas circunstancias, efectivamente, fomos quen de revalidar os diputados e a diputada no Congreso. Polo tanto, ben, eso significa, na miña modesta opinión, que si hai un proceso de, bueno, de volta de confianza na nosa forza política. E por eso volvo a decir que ese era, inevitablemente, o primeiro paso para poder recuperar desde aquí a confianza. Eu estou absolutamente seguro de que mantendo liña, mantendo desde logo a mensaxe, mantendo coherencia e mantendo traballo, eu estou absolutamente convencido de que o Bloque Nacionalista Galego si recuperará a confianza de moitas persoas en Galiza. Pero bueno, eso é labor, naturalmente, a partir de ahora, e discúlpeme usted un minuto, a partir de ahora, pues as decisións que tomemos colectivamente. Había, no, había unha, alguien... Quería preguntar, usted pon a disposición o seu cargo o próximo sábado, pon a disposición para que se xa votado ou xa... Non, non pon... No, eu poño a disposición e iso significa exactamente o que digo. Hai unha diferencia, non sei se é cuestión de entrar en matices, eu creo que non é momento de dimisións ni de abandonar nada. Eu non o fixen nunca e polo tanto non o vou a facer ahora. Ahora, o que sí quero decir é que eu desde logo non serei o obstáculo para nada, para nada. E en segundo lugar, o que sí quero decir é que eu asumo a responsabilidade, asumo absolutamente a responsabilidade de todo o que ten acontecido, desde o punto de vista electoral e desde outro punto de vista. Terceiro lugar, é un momento adecuado, que é o inicio, pois, efectivamente, dun proceso asamblear. É simplemente eso. O sea, eu non abandono, ni deixo de abandonar. Simplemente, aquí estou, eu, efectivamente, para o que queira o Bloque Nacionalista Galego. Pensa que hombre, eu penso absolutamente, se non pensara eso,
pues, en fin, pues me retiraría da vida política, ¿no? Eu creo que, a ver, non nos debemos nunca deixar, eu non o fago, ¿no?, impresionar moito polas circunstancias concretas do momento, ¿no? Bueno, en este momento hai esa maioría absoluta, digamos, ou ese porcentaxe tan importante de voto a esa alternativa, pero tamén estou convencido, home, natural, como en democracia sucede, etc., que eso non é eterno, ¿no? Vamos a decirlo de alguna maneira, gracias al Señor, ¿no? Eso é así, ¿no? Nos xa pasamos por maiorías absolutas do Partido Popular e, polo tanto, pasaremos esta, ¿no? Eu creo que nada está escrito. Si estuviera escrito, entonces sería inútil, pero nada está escrito a respecto de lo que vaya a acontecer pues en otro proceso electoral, en un momento en que se echa. Es imposible pensar que está escrito. Sí, bueno, hablaba usted de que se estabilizó a porcentaje de voto bloque, pero sí es cierto que muchas otras fuerzas de izquierda y sus nacionalistas van a inhabilizar una gran pérdida de votos. ¿Ustedes están preocupados por todo eso? Pero eu aí cando me falan de forzas de esquerda nacionalistas, eu no ámbito do Estado coñezo relativamente poucas. Eu vou a citar dúas que coñezo, se acaso, para enmarcalas, ahora que xa ademais, en fin, se relaxou esta cuestión, ¿no?, para enmarcalas no ámbito da esquerda, ¿no? Unha en Cataluña, que perdeu número de votos, numéricamente tamén, e que acabo de citar que porcentaxe obtivo. E agora digo que xa, relaxado en este momento, cambiadas as cousas, podemos falar da maior, quizá, ¿no? É dicir, bueno, que é un fenómeno, como ustedes saben, que pouco ten que ver ni con trasbases ni noutras bases, é dicir, que eu saiba, ¿eh? Bueno, e logo hubo outra que podemos enmarcar, quizá, no ámbito de Navarra, que mantivo a súa representación. Polo tanto, eu, cando me falan das forzas nacionalistas de esquerda, es que eu coñezo poucas, ¿no? Es decir, coñezo poucas. E as que coñezo, pues ya acabo de valorar a vostede, pues cal foi más o menos o resultado. E eu, a ver, eu isto non o digo para nada, no sentido, pero efectivamente está corrido un dato de que si Esquerra Republicana mellorou, pues non, perdeu numéricamente e se quedou no 7%. Digo isto porque non sei por que temos esta tendencia a dar por bo tal dato e se reproduce, e se reproduce, e se reproduce. No, aí, según me contan, en fin, as fontes do Ministerio de Interior e do Censo, pasou exactamente isto. Perdeu votos e, dende logo, mantuvo, eso sí, os escaños. E supoño que para eles tamén será un bo resultado. Bueno, e aí tamén. Ah, e de Izquierda Unida. Bueno, Izquierda Unida tuvo un resultado, a mí me parece que interesante. Eu a veces tamén falo desde que punto de partida e que punto de chegada. Eu con isto non quero para nada minusvalorar nada. Eu simplemente trato de objetivar as cousas. Efectivamente, se o Partido Socialista din que perdeu aproximadamente 4 millóns de votos, creo que o asunto non está, ¿no?, e Izquierda Unida, pues, digamos, colleu 700.000, pois hai un montón deles que resulta que non foron para esas opcións. E falo de punto de partida e punto de chegada. Bueno, eu cando cheguei ao Congreso dos Diputados no ano 1996, que coincidiu coa caída do goberno socialista anterior, esa forza política que vostedes se refire tiña 21 diputados. E con eso non digo nada, simplemente digo que hai unhas circunstancias absolutamente diferentes e que, bueno, efectivamente, cada un, según puntos de partida e puntos de chegada, bueno, pues recolleron máis ou menos o desencanto ou non, ou a opción que en un momento determinado que prefiro, pues de un cidadán que di, bueno, pues en esta ocasión yo vou a dar a tal forza política porque me parece mellor. E eu o vivo así, con esa relatividade. Pero nos, o Bloque Nacionalista Galego, pues efectivamente temos que facer a nosa análise, porque a mí me parece que é a ponderada, non para eludir nada, sino porque se non se fan as análises ponderadamente, bueno, un acaba equivocándose, ¿no?, no que ten que facer no futuro. Bueno, eu volvo a decir, nos viñamos de un proceso moi difícil desde a perda de goberno, eu non é porque o digan eu, o decían todos os analistas, e ben, e frente a unhos augurios que parecían levar, verdad, prácticamente a desaparición do BNG, e eu volvo a insistir, eso non se produciu, e polo tanto, bueno, pois para min é un bo resultado electoral. E o segundo, bueno, isto foi isto neste día, e outra cousa será en outro día, e eu estou convencido de que nós sí estamos en disposición de seguir
pola vía de aumentar os nosos apoios. Pero bueno, é a miña convicción persoal, é polo que traballei, é polo que seguirei, desde logo, traballando, ¿no?